primeiro rapaciños máis carretos da banda infantil e agora pois xa a banda cultural de Campo Rameiro ao completo. Neste concerto que facemos é un pouco pois tamén rodar ese repertorio que vamos ensayando estes meses e prepararnos un pouco de cara ao verán. E nada, acabamos de abrir un paso doble natural de Valencia, chamase José Luis Valero, dedicado precisamente a José Luis Valero, que era un home contrabandista do pobo valenciano de Villena, e ao cal lle dedicaron este paso doble de carácter festeiro. E eso, un pouco por contemplar que Valencia é un pouco a cuna das bandas de música a nivel nacional, de que en Galicia temos unha moi boa canteira, pero sí que é certo que en Valencia surge un pouquinho todo este xénero. E nada, vamos a continuar agora con unha obra dun compositor que se chama Philip Spar e chamase A Klezmer Carnival. Que significa isto? Klezmer Carnival, Klezmer significa instrumentos para o canto e ven da tradición xudía. O compositor colleu 3 temas xudíos empleados na música popular dos festexos xudíos, generalmente nas bodas. Todos vimos a mítica película de domingo que sempre hai unha boda xudía, moi festivo, moita música. Normalmente eses instrumentos predominan clarinetes e violines, e o que fan con esta peza, escoller eses 3 cantos, é crear esa especie de carnaval festivo con ese ambiente xudío que nos vai levar un pouco a esas calles da Europa do Oeste, vale? Esperemos que lles guste. É unha obra que aos músicos creo que lle gusta bastante. É importante que esa ledicia que lles transmite que chega ao público. A ver tú, moitas gracias.
dun gran compositor galego, Felicindo Pérez Seara. Chámase, non está moi tocada esta peza, pese que a min é unha que me gusta moito, e por eso sempre suelo programar sempre que podo. Chámase Meus Amigos, e como todas as rasolias galegas recolle un pouco das partes do noso folclore, desde unha alborada que podrán interpretar aí ao principio, a foliada, que vai sendo unha jota, vale? E algúns toques tamén de muñeira, de que non ten unha muñeira propia neste caso, pero tamén ten algún aire aí. Como digo, Meus Amigos, neste caso volvemos á terra, a ver se vamos.
unha sistema de aire. Está ben para criar fillos, eso sí, poden ser tres sin problema. Ben, vamos a cambiar de estilo xa, vamos deixando esta primeira parte un pouquinho máis seria do concerto e vamos indo con música un pouquinho máis popular, máis cercana. E agora vou a dicir que eu quería a chuleta porque te digo os apellidos. Vou xogar as adivinanzas que postedes. Se eu lle digo Carmen Morel, sonalles. Hai que ter anos, hai que ter os años, xa non é da fora da cora. Carmen Morel non. Facía dúo con Pepe Blanco e cantaban un estilo de paso doble tirado ao aragonés, xa bastante de música, digamos, da zona de Aragón e demais, tirando a jota e demais. Por aí non lle sacan nada, verdad? Eles foron os autores da canción que vamos a tocar a continuación. E digo canción porque ten letra. Hai moitas versións. Quizás se agora lle nombro a Manolo Escobar, xa empezamos a reducir o círculo, verdad? Xa están aí. Ben, neste caso é unha canción que fala, bueno, neste caso do amor, e o propio título é o que se canta no estribillo, Amor que vienes cantando. Vamos a facer unha versión para a banda, a ver se lles gusta. Se alguén a sabe, podes arrancar xa un pouquinho do público e un pouquinho en pouco. Se funciona, incluso podemos mirar de facer a colaboración, vale? Vamos a ver, Amor que vienes cantando. Hai que estudiar.
77 máis ou menos. Número 1 en México. Esta canción lo empezó, como fai agora Shakira, todos estes, o mismo, por canción del verano, pero todo el año. Nada, non? Hai versións de infinidade de grupos, entre eles os Panchos. Seguimos. Outra, vamos agora, nene. Cando sopre non has de pedir con tanta ansia, xa verás. Bueno, que eu tamén. No, hai que correr con botas postas, hai que sufrir hasta o final. Por lo menos eu, que tiñe... Por eso. Limito máis. Luis Miguel. Aí xa máis actual, verdad? É un bolero. E temos un instrumento que aí atrás vai a facer... Raúl, podesme tocar eso que tes aí? Que pode ser eso? O tic-tac, verdad? Un bolero, el reloj, vale? El reloj que marca las horas. Neste caso non pudo vir explicar que fallou o avión, pero temos unha maravillosa corda de saxos aquí, espectacular, e aí unha corda de saxos menores e bombardinos que van a facer como gran Luis Miguel, vale? Vai que poñen todo o sentimento, vale? Vamos a...
porque hoxe é un día especial, a parte de ser un concerto de primavera, que as coas que vamos a dar feito de que a primavera dura, pero non vamos a dar montado outro tan rápido. Entón xa, como mínimo, isto xa non se repita hasta o ano. Pero temos eso, algo especial. Varias cousas, pero foi unha por unha así ao seu vídeo. E a primeira é que hoxe é un primeiro concerto para algúns dos compañeros que están aquí con nós, na banda de música. Entonces, temos 6 compañeros novos que están empezando, probando como é isto. Entonces, viva la vida para todos, viva la primavera, que os paxariños casanos non hai moito, verdad? Eso leva a conta todo da Candelaria a miña sogra na casa, que leva o tema todo dos anos. Non me vejo, só, eu sei unha que me leva ao sotor. Entonces, vamos alá con Coldplay. Vamos.
dúas pezas antes de decir. Agora vamos a seguir con outro tema que dentro de que é un concerto, digamos, non temático, non está centrado nada, simplemente é, pois, eso, música variada. A dificultad que ten para nós é que, excepto o reloj, que tocamos aí un pouquinho, o resto nunca tocaramos nada que suene. Entón, ao final, é casi unha hora de música totalmente nova, que queiras ou non, isto a primeira vez que sales, pois sempre hai cousiñas, sempre é difícil, sempre estamos nerviosos. Despois, a tocar un par de veces nas festas por aí, xa todo vai máis cómodo, xa se lle perde un pouquinho ese medo da primeira vez. E entre o repertorio, que hai cousas novas, neste caso vamos con algo que a mí sempre me gusta volver ao pasado. Como decía, vamos a volver a beber da fonte de onde viñamos. E cando eu tiña lá, pois, eso, empecé con 8 anillos, a mellor salín a tocar con 9. Pois, na banda de Campo Lameiro había un tocho así de repertorio. E había pezas que, bueno, acordan con nombres. Entón, buscas, e se as atopo, pois, solos pasar despois por aquí. Entre eles está aquí un tema que non é unha cumbia, senón que é un baión. E fala de que allá va el negro zumbón. Non sei como se dice a frase. Non sei que, bailando el baión, non me acordo, eso que tiña estudiado. Vale, que? Sabes cal é? E sabes cal é, verdad? Ai, vaya negro zumbón, aquí bailando el baión. Caramba, o nombre desto é Baiao de Ana. Vale? Entón, esta é unha das pezas de sempre. Marta dalle a cabeza a nai de Lucas, porque di, cantas veces a tocaches? Unhas cuantas, verdad? Pois agora, versión nova da cultural. A ver se vamos a ver. Esta disfruto nos percusionistas, todo a concerto, dicir, dalle con xeito, aquí deixo un pouquinho de libertad. Vamos, sí.
vale? E vamos a facer pois, unha jota de muñeira. A jota é dedicada a San Antoniño de Penalba. Puxina en uns anos, e tiña feita para a banda, entonces, bueno, se non te gusta, vamos a tocar unha temporada. A miña tamén te correrá para a casa. Pero, bueno, vai dedicada ao santiño que está ali arriba. E a muñeira, neste caso, é unha muñeira tradicional que se chama Strouper. Por ese nombre seguramente non coñezan, pero o estribillo que está na mitad seguro que sí, porque seguro que alguna vez cantaron na casa aquilo de Foche tú, o que fuche, compañeiro, sí ou non? Bueno, pois podense animar despois a cantar, vale? Facemos jota, San Antoniño de Penalba e a muñeira Strouper. Bravo para ese compositor que nos anima por la vez.
que está aí tocando os seus instrumentos de Villena. Pois unha vez, que hai anos, o director que estaba non podía dirixir a tocabamos, era a zona de Vigo, creo, non? Era lexo. Moramos tocar todo o día, tocábamos pola tarde un concierto, que o ensayara, fixeramos un concierto, e había unha peza que era a lenta de Montelopo, que empezaba con un solo de saxofón. Pero a Cali non tiña nada con Leticia, prometo. E tocou Leticia de solista. Sabedes que levanteinos a todos menos a solista? É dicir, polo de pronto empecé difícil xa, entonces debíalle levantalo un día, pois mira xa, pois xa quedou, pois quedei en paz con ela, vamos, si ou non? Vamos alá. Que? Decían aquilo de hai que saber perdonar, pero para saber perdonar tamén hai que saber perdonar. Non se perdona de todo, hai que... Quero ser cantar fuchetú, veña que me he quedado aquí unha sorpresa. Vamos a ver. ¿Por qué estamos tarde? Entonces, antes de mandarle a último, vou facer o grafo de todo o concierto que hai levantando a músicos e ao revés. Entonces, vou pedir por favor que se senten. Está todo extraño improvisando. Aplausos, por favor. Non podedes aplaudir, porque normalmente aplausos a cuantas estás e sentado. Saxo, por favor, altos. Saxo, menores. Saxo, validos. Bombardinos. Trompas. Tubos, por favor, sentamos. Trombos, por favor, sentamos. Percusionistas, agachamos. Dani, por favor, séntate. Paco, por favor. Saberiña, séntate. Pablo, séntate. Benjamín, ti quieto aí, que fora para levar un señor a fora. Por favor, denlle un aplauso a que nos queda en pé.
El foi profesor de trompeta na Escola de Música de Campo Lameiro, nada máis e nada menos que 18 anos. A Dani creo que a trompeta na boca lle puxeches ti, verdad? E a día de hoxe, pois Dani é o actual profesor, titulado superior, no Consello Municipal de Asturias. E, bueno, é unha mostra de que pouco a pouco, inda que a lena chantiña caladiño, algo vamos facendo pouco a pouco. Temos xente, o Dani, non é a xente que formando, xente que ten estudio de grado medio, e quere decir que pouco a pouco vamos intentando que a música tamén tenha o seu lugar aquí, e que haxa músicos de campo de lado. Eso é gracias a profesores, os que ás veces, por sueldos bastante querechiños, porque a cousa dá complicado, eu mando unha pelota de ayuntamiento, pois fan un esforzo de vir a decir, va, eu botoche unha man, eu venho aquí, ven que se 2 días a semana, tal, traballa con rapaces, deixalle ás veces material propio, que deixalle unha boquilla, deixalle, non pasa nada. Entonces, pois todo isto pode se fazer gracias a xente como a mí. Despois de 18 anos, pasou yo testigo a Dani, deixou este ton alta, por eso te podes explicar. Entonces, o concerto de hoxe vamos a botar unha manciña de revirada, sabes cuánto máis veces, porque o telo de man é confianza, que a veces aproveitase un, pero creo que merecías este reconhecido homenaxe, este concerto que dedicamos a ti, no tanto a primavera tamén, vai por ti. E nada, queremos dar un agasallo de parte da directiva, creo que está ali o presidente aí, que vai dar un agasallo para que poñan a mesita de noite e te acordes de nós sempre antes de dormir. Vale? Profes como tú no se olvidan, se recuerdan toda la vida. Agradecido para mí, Campo Lameiro, desde o primeiro día, que viña aquí, creo que foi unha pequena familia, realmente non me esperaba, estuve por moitas escolas antes, e cheguei aquí a collerme como se estuvera na casa de calquera, na miña casa. De feito, quedei a dormir en casa, non vi moita xente de igual, e unha cantidad de anécdotas, recuerdos, e sinceramente, o último día que di clase, o Dani tamén, era un pouco por mirar os alumnos, como estamos facendo a final de enero, e recordo que ao final tuve que marchar o Marrano de San Jorge, xa me botaba a chorar, a verdad que eran tantos recuerdos que imposible olvidarse de vos, e nada, gustou de por lo que sea, se chega Dani, porque Alex, quiero permitir que faga mención un pouco a Javi e Alex, que foron os que confiaron en mí no primeiro día, a la teatro principal, todos a reunión, e foron os primeiros que falei, pero evidentemente a directiva, a Mabel tamén está por aí, son os primeiros que confiaron en mí, e nada, gracias a que estou para que ustedes, e nada, gracias de verdad.
sí, vámonos a despedir xa co bis, coa última. A rapaz xe de papas non ir acabando, se non vai. Bueno, pois despedímonos cunha peza, neste caso un popurrí, é un arranxo meu tamén, e neste caso o popurrí vámoslo a tocar por unha cousa ben fácil. Das festas de San Miguel veu a banda de Redondela, creo que era de Redondela ou de Arcada. Arcada, bueno, non me lembro, unha das dúas. E tocaron esta peza para acabar o concerto. Eu recoñecina porque a fixen eu. E díxome Luis Enrique, que peza bonita teñen, e dixen, mira tía, nós a tocamos e temos a nós. Entón dixen, pois agora vamos a tocar sempre, casi sempre, por sempre. É unha peza que fixen xa hai 6 aniños, na primeira etapa que tuve coa banda de Lantaño, que foi a banda onde me estrenei como director, e é unha peza que se chama un popurrí de callejadas, ten todo temas populares, para que o público cante, baile e dance. Exactamente, de eso se trata, de disfrutar coa música. Entón, con ela despedímonos, moitas gracias por asistir, e que emplazados, se todo vai ben, para o 6 de xullo, estamos traballando aí a ver se podemos facer un concerto especial na praza, estamos aí co Concello pouquinho a pouco a ver se eles poñen a... Sí, é que nós poñemos a ansia, pero sempre a costes, e iso é o que se nos complica, pero bueno, creo que están en disposición de colaborar, eso que non usei as armas, prometido. Entonces, nada, vamos despedirnos, e eso, espero, pues antes nas festas, evidentemente, pero se non o 6 de xullo, aí na praza faremos un concerto cos compañeros de Solos do Peto, a tardiña, e nada, gracias a todos, despedimos.
Cando, sempre hai sitio no tubo, non te preocupes, eso non levo tempo. Moitas gracias a todos e feliz día da nai para mañana a todas as mamás. Disfrutad do domingo en familia. Gracias a todos.
infantil e agora pois xa a banda unicultural de Campo Lameiro ao completo. Neste concerto que facemos é un pouco pois tamén rodar ese repertorio que vamos ensayando estes meses e prepararnos un pouco de cara ao verán. E nada, acabamos de abrir con un paso doble natural de Valencia, chamase José Luis Valero, dedicado precisamente a José Luis Valero, que era un home contrabandista do pobo valenciano de Villena, e ao cal lle dedicaron este paso doble de carácter festeiro. E eso, un pouco por contemplar que Valencia é un pouco a cuna das bandas de música a nivel nacional, de que en Galicia temos unha moi boa canteira, pero sí que é certo que en Valencia surge un pouquinho todo este xerme. E nada, vamos a continuar agora con unha obra dun compositor que se chama Philip Spark e chamase A Klezmer Carnival. Que significa isto? Klezmer Carnival, Klezmer significa instrumentos para o canto e ven da tradición xudía. O compositor colleu 3 temas xudíos empleados na música popular dos festexos xudíos, generalmente nas bodas. Todos vimos a mítica película de domingo que sempre hai unha boda xudía, moi festivo, moita música, e normalmente eses instrumentos predominan clarinetes e violins, e o que fan con esta peza, escoller eses 3 cantos, é crear esa especie de carnaval festivo con ese ambiente xudío que nos vai levar un pouco a esas calles da Europa do Oeste, vale? Esperemos que lles guste, é unha obra que aos músicos creo que lle gusta bastante, é importante que esa ledicia que lles transmite que chega ao público. A ver tú, moitas gracias.
Vamos ahora con algo galego neste caso, vale? Unha rapsodia galega dun gran compositor galego, Felicito Pérez Seara. Chámase, non está moi tocada esta peza, pese que a min é unha que me gusta moito e por eso sempre suelo programar sempre que podo. Chámase Meus Amigos e, como todas as rapsodias galegas, recolle un pouco das partes do noso folclore, desde unha alborada que podrán interpretar aí ao principio, a foliada, que vai sendo unha jota, vale? E algúns toques tamén de muñeira, de que non ten unha muñeira propia neste caso, pero tamén ten algún aire aí. Como digo, Meus Amigos, neste caso volvemos á terra, a ver se le gusta. Vamos.
Está ben para criar fillos, eso sí, poden ser tres sin problema. Ben, vamos a cambiar de estilo xa, vamos deixando esta primeira parte un pouquinho máis seria do concerto e vámonos indo con música un pouquinho máis popular, máis cercana. E agora voulle a dicir, teño que mirar a chuleta porque teño os apellidos. Voulle xogar as adivinanzas que vostedes. Se eu lle digo Carmen Morel, sonalles. Hai que ter anos, hai que ter os años, xa non é da fora da cor, Carmen Morel non. Facía dúo, con Pepe Blanco. E cantaba un estilo de paso doble tirado ao aragonés, xa bastante de música, digamos, da zona de Aragón e demais, tirando a jota e demais. Por aí non lle sacan nada, verdad? Eles foron os autores da canción que vamos a tocar a continuación. E digo canción porque ten letra. Hai moitas versións. Quizás se ahora lle nombro a Manolo Escobar, xa empezamos a reducir o círculo, verdad? Xa están aí. Ben, neste caso é unha canción que fala, bueno, neste caso do amor, e o propio título é o que se canta no estribillo, Amor que vienes cantando. Vamos a facer unha versión para a banda, a ver se lle gusta. Se alguén a sabe, podes arrancar xa un pouquinho do público, e un pouquinho en pouco. Se funciona, incluso podemos mirar de fazer alguna colaboración, vale? Vamos a ver, Amor que vienes cantando. Hai que estudiar.
pero antes teño que facer unha pequena parada, un pequeno impasse, porque hoxe é un día especial, aparte de ser un concerto de primavera, que este ano non vamos a dar feito outro, que a primavera dura, pero non vamos a dar montado outro tan rápido, entón xa, como mínimo, este xa non se repita este ano. Pero temos eso, algo especial, varias cousas, pero foi unha por unha así aos ouvidos. E a primeira é que hoxe é un primeiro concerto para algúns dos compañeros que están aquí con nós, na banda de música. Entonces, temos 6 compañeros novos que están empezando, probando como é isto. Entonces, viva la vida para todos, viva la primavera, que os paseariños casanos non hai moito, verdad? Eso leva a conta todo da Candelaria e miña sogra na casa, que leva o tema todo dos anos. Non me vejo, eu sei unha que me leva o sotra. Entonces, vamos alá con Coldplay. Vamos.
Agora vamos a seguir con outro tema que dentro de que é un concerto, digamos, non temático, non está centrado nada, simplemente é, pois, eso, música variada. A dificultad que ten para nós é que, excepto o reloj, que tocamos aí un pouquinho, o resto nunca tocaramos nada disso. Entón, ao final, é casi unha hora de música totalmente nova, que queiras ou non, isto a primeira vez que sales, pois sempre hai cousiñas, sempre é difícil, sempre estamos nerviosos. Despois, a tocar un par de veces nas festas por aí, xa todo vai máis cómodo, xa se lle perde un pouquinho ese medo da primeira vez. E entre o repertorio, que hai cousas novas, neste caso vamos con algo que a mí sempre me gusta volver ao pasado. Como decía, vamos a volver a beber da fonte de onde viñamos. E cando eu tiña lá, pois, eso, empecé con 8 anillos, ao mellor salín a tocar con 9. Pois, na banda de Campo Lameiro había un 8 así de repertorio. E había pezas que, bueno, acordan cos nombres. Entón, buscas, e se as atopo, pois, solos pasar despois por aquí. Entre eles está aquí un tema que non é unha cumbia, senón que é un baión. E fala de que allá va el negro zumbón. Non sei como se dice a frase. Non sei que, bailando el baión. Non me acordo, eso que tiña estudiado. Vale. Que? Sabes cal é? E sabes cal é, verdad? Ay, vaya negro zumbón, aquí bailando el baión. Caramba. O nombre desto é Baiao de Ana. Vale? Entonces, esta é unha das pezas de sempre. Marta dalle a cabeza a nai de Lucas, porque di cantas veces a tocaches unhas cuantas, verdad? Pois agora, versión nova do cultural. A ver se vamos a ver. Esta disfruto nos percusionistas, todo a concerto dicir, dalle con xeito, aquí deixo un pouquinho de libertad. Vamos,
músicos e ao revés. Entonces, voy a pedir por favor aos que se senten. Papi. Está todo extraño improvisando. Aplausos, por favor. Non podedes aplaudir, porque normalmente aplausos a plantar estás sentando. Saltos, por favor, hábitos. Saltos, balitos. Bombardillos. Trompas. Tubos, por favor, sentamos. Trombos, por favor, sentamos. Percusionistas, agachamos. Dani, por favor, séntate. Pablo, por favor. Sabeliña, séntate. Pablo, séntate. Benjamín, ti quieto aí, que agora para levar un señor a fora. Por favor, denlle un aplauso a que nos queda en pé. Bueno, para que non coñeza a Benjamín, el foi profesor de trompeta na Escola de Música de Campo Lameiro, nada máis e nada menos que 18 anos. A Dani creo que a trompeta na boca lle puxeches ti, verdad? E a día de hoxe, pois Dani é o actual profesor, titulado superior, no Instituto de Asturias. E, bueno, é unha mostra de que pouco a pouco, inda que ali na chantiña caladiños, algo vamos facendo pouco a pouco. Temos xente como Dani, Eva, xente que formando, xente que tamén estudia co grado medio, e quere decir que pouco a pouco vamos intentando que a música tamén teña o seu lugar aquí, e que haxa músicos de campo dentro lado. Eso é gracias a profesores, os que ás veces, por sueldos bastante pequenechiños, porque a cousa dá complicado, mando ya unha pelota de ayuntamiento, pois fan un esforzo de vir a decir, va, eu botoche unha mano, eu venho aquí, ven que se 2 días a semana, tal, traballa con rapaces, deixalle ás veces material propio, que deixalle unha boquilla, deixalle, non pasa nada. Entonces, pois todo isto pode se facer gracias a xente como Benjamín. Despois de 18 anos, pasou o testigo a Dani, deixou este un alta, por eso te podes obrigar. Entonces, o concerto do xe vamos a botar unha manciña de revirada, se recuerda máis veces, porque o telo de man é confianza, que a veces aproveitase un, pero creo que merecías este reconhecido homenaxe, este concerto que dedicamos a ti, non tanto a primavera tamén, vai por ti. E nada, queremos dar un agasallo de parte da directiva, creo que está ali o presidente Ir, que vai dar un agasallo para que poñan a mesita de noite e te acordes de nós en antes de dormir. Vale? Ahora no muy pequeño, pobre. Estou nervioso. Como era nervioso tocar. Quería subir con
mira, realmente non me esperabas, por moitas escolas antes, e cheguei aquí a colleronme como se estuvera na casa de calquera, na miña casa. De feito, quería dormir en casa, non tengo moita xente de igual. Tenho cantidad de anécdotas, recuerdos, e sinceramente, o último día que di clase, total, tamén, era un pouco por mirar os alumnos, como estábamos facendo a final de enero, e recordo que ao final, tuve que marchar de unha radio, xa me botaba a chorar, a verdad que eran tantos recuerdos que imposible olvidarse de vos, e nada, gustou de por lo que sea, se chegarán y oportunidades, Alex. Quiero permitir que faga mención un pouco a Javi e Alex, que foron os que confiaron aquí no primeiro día, a la campeonato de teatro principal, profesor de reunión, e foron os primeiros que falei, pero evidentemente a directiva, a Alex tamén está por aí, son os primeiros que confiaron en mí, e nada, gracias, aquí estou para que ustedes, e nada, gracias, de verdad. Bueno, ahora sí, vámonos a despedir xa co bis, coa última. A rapaz xe que de papas se que ir acabando, se non vai que bueno, pues despedímonos cunha peza, neste caso un popurrí, é un arranxo meu tamén, e neste caso o popurrí vamos a tocar por unha cousa ben fácil. Das festas de San Miguel veu a banda de Redondela, creo que era de Redondela ou a de Arcada. Arcada, bueno, non me lembro, unha das dúas. E tocaron esta peza para acabar o concerto. Eu recoñecina porque a fixen eu. E díxeme Luis Enrique, que peza bonita teñen, e dixen, mira tía, nós a tocamos e temos la nós. Entón dixen, pois agora vamos a tocar sempre, casi sempre, non sempre. É unha peza que fixen xa hai 6 aniños, na primeira etapa que tuve coa banda de Lantaño, que foi a banda onde me estrenei como director, e é unha peza que se chama un popurrí de callejadas, ten todo temas populares, para que o público cante, baile e dance. Exactamente, de eso se trata, de disfrutar coa música. Entón, con ela despedímonos, moitas gracias por asistir, e que emplazados, se todo vai ben, para o 6 de xullo, estamos traballando aí a ver se podemos facer un concerto especial na praza, estamos aí co Concello pouquinho a pouco a ver se eles poñen a... Sí, é que nós poñemos a ansia, pero sempre a costes, e iso é o que se nos complica, pero bueno, creo que están en disposición de colaborar, eso que non usei as armas, prometido. Entonces, nada, vamos despedirnos, e eso, espero, pues antes nas festas, evidentemente, pero se non o 6 de xullo, aí na praza faremos un concerto cos compañeros de Solos do Peto, a tardiña, e nada, gracias a todos, despedimos.
Sempre hai sitio no autobús, non te preocupes, se non levo tempo. Moitas gracias a todos e feliz día da nai para mañana a todas as mamás. Disfrutade do domingo en familia. Gracias a todos.